Ola soñadoras e soñadores, eu son Edith Ulla Castro, son bióloga e permacultora e este é o vídeo presentación da miña canle de YouTube Soñando en Verde. Aquí irei poñendo vídeos sobre permacultura e agricultura regenerativa. Se vos gustan, dadelle ao polgar para arriba e podedevos suscribir. Ademais, tamén divulgo nas miñas contas de Twitter, de Facebook e de Instagram. Se queredes seguirme, eu encantada. Espero por vos e nada, mentras tanto, portádevos ben. Bicos.